día das festas patronais de Chantada, en honra á Virxe do Carme. E aquí o que non pode faltar, que é? A empanada! Nin a chuvia estropea esta festa. Nada, nada, aquí vimos o que faga falta. Pode vir un tornado que non nos leva. Isto é o licor de Chantada. Efectivamente, isto é madín feito na casa. E que leva? Leva aguardiente, café e un pouco de azúcar. Por que se come empanada nesta festa? Bueno, porque a verdade é a tradición sempre, bueno, a maioría da xente suele traer ademais máis cousas. Pasta, empanada de atún, empanada de carne, tortilla con guarnición. E que fixeche? Eu nada. Oe, existe unha mesa de categoría, trouxestes copa, tendes cortador de xamón, a empanada que non falte. É o máis importante, esta é a festaza de Galicia. Vindes moi ben preparados, ou Sí, nós xa somos de Chantada, sabemos que a nosas inclemencias non pode faltar esta festa, entón, o que faga falta. Ti mellorando menuda empanada, canapés. Canapés e todo. E que son? Mira, pois este de salmón e este é de finas ervas. Un poco de ternera, criollos, un poco de cerdo también y unos pimientos. Temos tortilla, ovo, de Chantada, temos pizzas e temos empanada, claro, que é a festa de empanada. Cada vez é máis difícil conseguir empanadas, porque hai que ir a concellos limítrofes por elas. Hai que traer un pouco de todo, porque xa que chove, é viño, que non falte. Viño, cerveza e boa compañía. Dou fe que está feito de caña, Onde hai bo viño, hai bo licor. Oes, vos trouxestes ata unha barra. Trouxemos de todo, que hai que vir preparados. Os rapaces é o que mellor o pasan, porque para nós é o máis bonito do mundo. Que eles culturalmente sigan ano tras ano vindo, que lles guste vir, nós sacrificámonos por eles, lóxicamente. Mira, porque esta data sempre ten que estar marcada no calendario. Claro, todos os anos igual, vamos moitos anos vindo entre os amigos e seguirá sendo hasta durante moitos anos. Teremos familia aquí e hai que celebrarlo por todo lo alto. Mira, ao final ata saliu o sol e todo. Home, isto é Chantada, a festa nunca se pode perder. Se chove, que chova, estamos en Galicia, pero hai que disfrutar igual. Viva o barrio! Debín comer máis empanadas. Pues mira, pues pone eso. Nunca é suficiente empanada. Nunca suficiente, nunca. Primera vez que venimos a la fiesta de la empanada. E cumpliu expectativas. Uf, la sobrepasaron. E que lle dirías á xente da casa para que se anime a vir a esta festa? Pois que Chantada é isto, a súa xente e a súa festa, así que non vos podedes perder esta festa. Viva a festa da empanada! Viva!